Les oía decir que los gorriones habían de correr tras los falcones, e ansí vio que los de la hermandad corrían tras los caballeros hasta que los ficieron fuir del reino de Galicia. Os tempos eran escuros. Todos desconfiábamos de todos. O noso mundo estaba morrendo, preñado de outro mundo novo. Cada quen sabía o seu papel. Había os señores da oración, os señores da guerra e quen de traballar a terra. E os vasalos non eran máis que vasalos. Ata aquela primavera do ano do noso Señor de 1467, na que todo mudou para sempre. Os de abaixo non soportaron máis os abusos. As cidades e as vilas eran quen de decidir cada vez máis. Artesáns e comerciantes demecían liberdade. E nós non estábamos dispostos a consentir. Os vasalos pedían xustiza e falaban por si mesmos. Los vasallos de unos caballeros a otros se prendían, robaban y rescataban y hacían muchos males sin que en ellos... Se hacían robos e furtos desde las fortalezas. Muchos daños hacían en que prendían los hombres y los espeitaban y les comían los bois y las vacas e forzaban sus mujeres. Dicían que dos castelos e das casas fortes deste reino de Galicia non recibían outra cousa que roubos e violacións. Dicían que quen máis tiña máis podía, e quen máis podía máis mal facía. Dicían que se os señores desas fortalezas non quixeran esas maldades, non se farían. E se ocorrían, era porque non había xustiza nin quen a fixera. Os nosos privilexios, os vellos usos, tornáranse abusos. Eso dicían todos. Criamos que todo había de ser sempre igual, pero os de abaixo non resistían máis. E dende as vilas e as cidades reclamouse ao rei a formación das irmandades. Betanzos, A Coruña, Lugo, Ourense, Santiago, Ferrol, Pontevedra. Artesáns, comerciantes, pescadores, labregos e ata algún fidalgo formaron as irmandades. Os chamados irmandiños aplicaban a xustiza, recortaban os abusos, repuñan danos, perseguían crimes. Era unha explosión de liberdade que nos acurralou nos nosos castelos. Querían máis. E xuntos en Melide reclamaron a entrega de todas as fortalezas. Resistíamonos, pero nada podíamos contra todos eles. 80.000 homes levantáronse en toda Galicia. Estábamos sós. Mesmo os nosos vasalos andaban nos enredos das irmandades. A furia irmandiña levou por diante máis de 140 castelos, casas fortes e torres en todo o reino de Galicia. E os gorrións correron detrás dos falcóns. Máis de 30.000 homes perseguíamos. Todos fuximos e abandonamos o reino. 2 longos anos pasamos fora, mendigando axuda aos nosos parentes e amigos, facendo alianzas e empeñando posesións, gastando en doces de bodas de conveniencia, gastando en pagar exércitos, gastos e máis gastos, para poder recobrar o que unha revolta fusqueña nos arrebatara. Foi na primavera do ano de Noso Señor de 1469, cando entramos en Galicia, dispostos a que as cousas volveran ao lugar de seu. Saindo de Ponferrada, don Pedro Álvarez Osorio, conde de Lemos, dirixiuse cara a Monforte. Pedro Madruga, conde de Camiña, mandaba a ofensiva que dende Portugal avanzou cara a Tui, Pontevedra e Padrón. Dende Salamanca, Alonso de Fonseca, bispo de Compostela, xunta os seus exércitos cos do conde de Camiña nos arredores de Santiago.
En Malmalige, nas proximidades da cidade, as nosas tropas venceron a un exército irmandiño de máis de 10.000 homes. Despois derrotámolos en Aframela e Castro Gondián. Houbo quen pretendía castigo para todos os levantados. «Enche os carballos de vasalos», dicían. Pero unha vez todos aforcados, quen traballaría as terras? Quen pagaría as rendas? Non se habían de manter os nobres de carballos. El conde decía que pues todos fueran en ayuda de derrocar las fortalezas, también había de ser todos en ayuda a correjillas e aceñas. Impuxemos rendas e serventías extraordinarias. Todos habían de contribuir con trabucos e traballos, manténdose ás súas costas. Las personas que eran pedreros y sabían del dicho oficio tenían cargo de hacer las paredes, y las que eran carpinteros de labrar la madera. Ellos mismos traían de sus casas lo que habían de comer, porque no se lo daban ni les pagaban. Que el conde muriese, mandó gastar en la obra de la fortaleza de Moeche el conde de 30.000 Lemos, maravedís. Después de pagar a los oficiales y de lo que sobraba, hiciera tesoro. En la dicha fortaleza está y quedó mejor hecha que lo que estaba, al tiempo que se derrocara. As cousas volveran ao lugar de seu, sí. Pero para maior gloria de quen naciu, había de mandar en todos nós, nobres e vasalos.